Bo día a todos e a todas de novo. Estamos ante unha iniciativa que efectivamente trata de algo con data de caducidade, pero debe ser como ese yogur que ten data de caducidade, cambiamos de etapa e veño outra vez outra data de caducidade que se retrasa unha e outra vez desde allanos para únicamente manter os intereses intactos das operadoras por riba dos intereses e dos dereitos sociais das persoas. Operadoras que, como Vodafone, por exemplo, anuncian eres que suporán o despido de 1.300 persoas no Estado ou 200 e 200 en Galicia. Por iso non abraia o talante axeonllado do Goberno do Estado que procura atender, como dicimos antes, a informes encargados ad hoc polas propias operadoras onde se esgrimen única e exclusivamente argumentos de tipo económico para impedir a supresión do roaming. E é lícito que unha empresa capitalista e competitiva pida iso. Mas debe ser responsabilidade e obriga dos gobernos atender e garantir os dereitos de cidadanía das persoas. En abril anunciouse que sería en decembro, en abril anunciábase que sería no decembro de 2015. Agora, despois desta demostración de talante axeonllado, as operadoras lograron que se demore ata o segundo semestre de 2017. Pero, desde logo, isto non é para nada satisfactorio, non produce ninguna alegría, porque é profundamente injusto. Xa que o capital Nativa Galega de Esquerda, que ese dereito sexa o das persoas, e que, polo tanto, non se lle poden poñer a trancos de tipo económico, como é, por exemplo, o roaming, ou a trancos de tipo administrativo, como é, por exemplo, o que se está facendo agora mesmo na fronteira de Europa, no perímetro, onde nos estamos convertendo en auténticos sanguinarios carceleiros, impedindo que as persoas podan chegar a Europa para topar unha vida digna e ter o dereito de asilo logrado. Para nós, o dereito das persoas é inalienable, por iso apoiamos a supresión do roaming, en tanto que dereito a poder circular libremente por toda esta Unión Europea, que xa non é unha Europa social, por desgraza. Porque non nos podemos enganar, a Comisión Europea fai os seus cálculos, e como saiu no seu propio informe, para intentar desmentir os informes das propias operadoras, apelaron a que con esta iniciativa as operadoras gañarían moito máis diñeiro. Para nós, o triste é que sexa ese o argumento, o meramente economicista, e nós apelamos ao argumento dos dereitos das persoas, os dereitos das persoas cando circulamos, a que non se nos poñan a trancos nesa libre circulación que é o único agora mesmo que o ten é o capital. Por lo tanto, apoiamos a supresión do roaming desde xa. Grazas, señor Ron. Grupo autor da proposición non de lei.